A codicia e o progreso depredador xunto ao beneplácito cego da administración desexa implantar unha macrocelulosa nun entorno natural único. Unha industria privada e insalubre que dá a espalda aos que habitamos o rural galego e aos nosos esforzos de convivencia coherente e en conexión coa natureza. Precisamos a túa axuda para frear Altri. Non podemos permitir que a macrocelulosa nos destruya. Levamos máis dun ano defendéndonos gracias a moito traballo realizado de forma voluntaria. A xustiza está moi cara. Un sinsentido ameazador que uniunos inda máis e mantenos na loita por unha causa xusta e digna. Emprendemos esta campaña de micromecenazgo por moitos motivos. Porque queremos que a biodiversidade sosteña as nosas vidas e a vida das abellas. Porque vivimos nun paraíso cheo de vida e único, seguiremos loitando por el. Sí que queremos industrias que añadan valor ao sector productivo que xa existe nas nosas comarcas. Porque o rural é vanguarda. Queremos seguir sendo un referente agroecolóxico. Porque honramos aos nosos antepasados dedicándonos á gandeiría. Con emprendemento local e diverso que nutre e escoita o territorio. Porque queremos que as nosas fillas convivan ca natureza. Queremos decidir sobre o noso futuro aquí no territorio. Por un turismo de calidade. Salvemos Galiza, salvemos o planeta. Porque queremos que os peregrinos sigan desfrutando do camiño. Levamos moito tempo con esta nosa forma de vida e non queremos que o noso futuro este en mans de outras decisións. Non temos intención de que Galicia se converta nunha terra de sacrificio. Únete a nosa loita, fai a túa aportación. Necesitamos a túa axuda. Para que poidamos seguir habitando en paz e armonía esta terra maravillosa.